Que tal, moi boas? Hola, bons días, Josiño. Bueno, falando tamén do último pleno donde houve varios puntos interesantes, non? E un deles que ten relación co centro de día, xa o comentaba aquí na última ocasión que estuvo na emisora participando no pleno aberto, esa intención clara xa, definitiva do actual goberno de abrir e a poder ser xa este verán ese centro de día de Corcullón. Para eso fai falta, cartos, en este caso vanse pedir parte deles a Diputación, non? Sí, xa comentei no pleno que estuvemos 2 anos agardando unha resposta positiva do Consorcio de Igualdade dende a Xunta de Benestar e permiten que, se queremos abrir nesta legislatura, pois obviamente non vamos a esperar a maio do 2027, non? Xa levamos moitos estudios económicos feitos e con o último estudio que fixemos, se explica no pleno, con unha situación realista, non, de usuarios de segundo grado, terceiro grado, con unha renta media, porque, sabes que todos os costes dependen un pouco da xente que ingrese no centro de día, se é de grado 1, grado 2, grado 3, ten unha axuda maior ou menor da Xunta de Galicia, e despois tamén todo depende da chega que teñan que facer particularmente según os seus ingresos, non? Entonces establecemos un escenario bastante realista, tirando un pouco a mal, e claro, máis ou menos saldría en 281.000 euros un ano aberto o centro de día, o que supón un custo por praza de día que no argot que falan os expertos de 57 euros ao día por usuario, con todo incluído desde o transporte, manutención, merenda, merenda, comida e todos os servicios que estén disponibles. Deso, como me falaba previamente, as previsións de ingreso según estes grados de dependencia e según o nivel de ingresos dos usuarios e usuarias, pois nos cubriría 169.000 euros, polo que habría máis ou menos un déficit de 112.000, que sería un 41% do custe do total. Entón, claro, a nosa obriga ou a nosa laboura, pois dende xa hai uns meses foi empezar a contactar con diversas entidades, entre elas a Diputación da Coruña, mostrando pois a nosa preocupación de non poder abrir o centro de día, a non ser que busquemos eso, pois outra financiación que non sea por un centro consorciado da Xunta de Galicia, que no outro día no debate do propio pleno xa tirei un pouco en cara aos representantes do PP de que lle supón a Xunta de Galicia 281.000 euros, non? Se houbera máis centros consorciados na comarca, pero, estamos falando de que hai 120 prazas que estarían disponibles, que serían susceptibles de entrar no servicio de centro de día en toda a comarca, e a día de hoxe temos cero plazas cobertas. Por lo tanto, as 20 de Corcullón, que son insuficientes nese número, que temos en conta que serían 120 persoas as que precisarían este servicio, pois daría unha primeira cobertura e 20 persoas e 20 familias que estarían pois un pouco máis aliviadas e cobertas por este servicio que dado o avellentamento progresivo que estamos a sufrir na Costa da Morte, se me antosa que xa, como ben falou tamén a nosa voceira nacional, Ana Pontón, que sabía casi xa dun Sergas especializado en benestar, non? Que dará cabida pois estes centros de día, incluso as residencias. Como me falabas, pois sí, vamos a solicitar a Diputación pois unha subvención nominativa de 70.000 euros ao ano, que nos daría pois para iniciar o funcionamento, se todo vai ben e todo vai según os nosos plans, pois para despois do verán. Para despois de verán, porque, se fai falta algún retoque, algunha obra, non sei se está facendo, para a posta en marcha. Sí,
Paralelamente a isto tamén estamos en comunicación e solicitando tamén o Consorcio Galego de Igualdade unha asuntanza, pois nunha asuntanza previa que tivemos que hacía a principios de legislatura, dixeron que eles non contemplaban a gestión dos centros de día, pero sí axudas para a construción e a adecuación dos espacios, e estamos solicitando por teléfono e por escrito reiteradamente unha entrevista para ver en que medida nos podían axudar. Obviamente o edificio de 2014 xa presenta algún tipo de desperfectos, principalmente debido a humidades e bueno, o paso do tempo xa sabemos que o falta de uso, xa sabemos que o que fai nestas instalacións sin usar, e tamén precisaría dun sistema novo de calefacción. Todo podía rondar os 120.000 euros máis ou menos as dúas cuestións das que estamos falando para que o centro estivese equipado perfectamente para poder dar o servicio en condicións adecuadas. Bueno, pues é un tema importante, o centro de día de Corcubión logo de tantos anos parado, que ahora parece que avanza e coa intención de despois do verán que se poña en marcha con grazas entre outras pues esta axuda da Diputación. Temos que buscarnos a vida porque senón van a pasar outros 10 anos e vamos a ter un edificio aí xusto no medio da vila sin uso. Non pasa por as nosas contas eso. Alcalde, dúas cousas breves. Por un lado, Corcubión que sigue, digamos, liderando un pouco dende un punto de vista medioambiental, non? Aprobouse tamén esa aposta de renaturalizar o Monte de San Andrés. Sí, a mí tamén me costa a palabriña. Sí, a ver, é un proxecto que xa non vende agora, xa vende de antes, desde o principio de que a asociación Boca de Sapo xa fai uns anos propuso que en pleno se declarase Corcubión como concello libre de eucaliptos. Obviamente o concello pode atuar sobre as súas parcelas, non sobre as privadas, que foi aprobado por unanimidade, e posteriormente con esta asociación tamén se fixo un contrato de custodia do territorio das dúas fincas que estamos a falar, que é Monte de San Andrés e Monte Cambeiro. O Monte de San Andrés se pretende actuar sobre unhas 9 hectáreas, que, bueno, para 9 hectáreas para xente así que non sabemos moi ben ubicar os espacios, son 9 campos de fútbol. Sí, Bernabéus, a medida esta. Sí, sí, efectivamente. E nada, se procedeu a unha poxa apoiándonos ca Xunta para cortar todos os eucaliptos que había nesa parcela, que ao final ingresamos 32.000 euros, se mal non recordo, 33.000 euros, e eses cartos pues, decidimos destinalos no propio monte, nun programa a 4 anos, con un convenio de colaboración ca Universidade de Vigo e coa propia entidade de Boca de Sapo, para que fagan un estudio e que vayan renaturalizando ese espacio e que sexa un monte, non un parque, pero sí un monte atlántico que sirva pois para diversos usos sociais e educativos, como pode ser unha aula da natureza e bueno, crear unha serie de sendeiros para que a xente poda disfrutar deste tipo de montes que son tan agradables en todo o ano. E bueno, é unha aposta que pusemos encima da mesa, e queremos que bueno, que está aí outras comunidades e outros concellos que están facendo proxectos similares. De feito o contacto con a Universidade de Vigo veu tamén por eso, porque se están facendo están atuando varias parcelas, e creemos que pode ser un proxecto bonito e que vai a durar, se todo permite, centos de anos, e a ver se poden as nosas as xeracións futuras poden disfrutar pois dunha arboreda pois propia do país e que bueno, que
que rompa un pouco con este escenario que temos de plantacións de eucaliptos. De eucalipto. Bueno, pues está moi ben a iniciativa. E xa para rematar, alcalde, empezaron a chegar as multas da zona de peonalización do plan de tráfico que hubo ao longo do verán, coas cámaras que se instalaron e non sei se son moitos os afectados, as multas, e un pouco como están levando. Ben, sí, está chegando ahora hubo un retraso por cuestións técnicas que a Deputación por la emisión das sancións de como se iba a proceder, posto que Corcubión non ter policía local, había certas cuestións técnicas que resolver con papeleo, e sí que chegaron ahora neste mes e superan o milleiro. E nada, estamos ahora recibindo numerosas chamadas tamén de recursos, que moitas delas son recorribles por diversas cuestións que veñen represadas na resolución da alcaldía. Ben sabedes, o comunico aquí que se hai algún despistado ou despistada, o feito de que se paga o imposto de vehículo de circulación no Concello de Corcubión xa está exento, xa podería circular libremente pola zona restringida deste vehículo. O feito de que as persoas que estén empadroadas en Corcubión, ainda que non teñan o vehículo pagando en Corcubión, poden dar de alta o seu vehículo para poder acceder ás zonas restringidas. Incluso fixamos unha modificación a posteriori a aquelas persoas que ainda non sendo empadroadas, nin teñen o coche en Corcubión pagando o imposto de circulación, si paguen un IBI, quero dicir, que teñan unha vivenda en propiedade. Tamén podrían, seu ámbito familiar, dar de alta as matrículas para que estén autorizados a circular por estas vías restringidas. Obviamente son bastantes multas. Comparando, outro día estou mirando nun concello que estamos en comunicación con eles, da Illa da Arousa, tamén puseron 30.000, me parece que puseron, son 8.500 accións, e eliminaron máis de 300.000 coches, ou desde 300.000 evitaron 300.000 desplazamentos pola zona regulada en este verán. É un proxecto que ten que ir un poquinho a pouco, que penso que vaya a resultar moito máis cómodo as novas obras que temos proxectadas para a Praza Castelao. Neste mismo pleno se aprobou unha obra de 132.000 euros para empezar con esa ansiada reforma da Praza Castelao, xa que dun golpe só non é posible, porque supera con creces 1 millón de euros a obra, e este ano queremos actuar na primeira zona que entre o que é o casino e a fonte de estar na praza, e despois temos solicitada unha subvención de 190.000 euros. A subvención é de 160 e o Concello quería que aportar 30.000 euros, pero a obra sería 190.000 euros para adecuar xa o que é unha gran parte onde está situada máis ou menos ahora na actualidade a parada de taxis. Vale, temos que deixalo aquí, alcalde, que chega a unha. Graciñas, un saúdo.